Si todo cambiou aquela madrugada do 12 de novembro do 2024, Antonio Costas, un dos praceiros máis coñecidos aquí desta Praza de Abastos, pois morría a causa dunha agresión. Estou aquí con Dora, que tal? Moi bo día. Hola. Como lembrades a Antonio? Bueno, Antonio era unha gran persona, un gran compañeiro, e a verdade é que ainda non o creemos. Un ano e pico despois ainda estamos en estado de shock. Unha das cousas polo que estamos así é que Santiago é un sitio seguro, é un lugar moi seguro, entonces pois tampouco esperábamos semejante cousa. Cambiou algo dende aquel día aquí na praza? Home, o que cambiou é que perdemos un compañeiro, eso sí, despois non, a xente sigue vindo á plaza con total normalidade, pero bueno, eso sí, aquel acontecemento foi moi fuerte. Aínda non se pechou esa ferida, decíasnoslo ti, a piques de comezar ese xuizo no que hai dúas persoas que van pasar, pois eso, van a se xulgar. Non sei se esperades algo deste xuizo. Home, esperamos xusticia, eso sí, a él xa non lle vai facer nada, pero polo menos un alivio para a familia, eso sí. Nada máis, non se espera moito máis. Vos aquí na praza seguides sentindo inseguridade, medo dende o que aconteceu aquel día? Nunca sentimos inseguridade nin medo. Aquelo foi un acontecemento, un cúmulo de circunstancias moi malas que bueno, foi o que aconteceu, pero desde logo como medo, como tal, non. No día sí, porque bueno, non estaba moi claro polos motivos nin nada, pero eso foi un cúmulo de fatalidades nada máis. Como é o día a día ahora aquí? Non sei como recordades ou como recordas ti en especial aquel 12 de novembro. Ui, eu reconto moi mal, recordo, a ver, chegamos aquí e era todo incertidumbre, era todo un malestar general, e bueno, non nos recordamos como o mellor día da nosa vida, desde logo non, ao contrario, como un dos peores. O que pasa que, bueno, eu volvo a decir que iso foi todo un cúmulo de fatalidades. Pois moitas grazas, Dora, compañeiros, xa vedes que aquí na praza pois a vida continúa, aínda que sin Antonio e todavía pois con esa ferida aberta.